Teño un traballo, pero perdo cartos. Cando éramos pequenos, pois xogábamos a Play, pero despois tivemos a época de ver batallas de rap. Despois tivemos a época de... escalón, Sí. Colleunos moi fuerte. Hai moita xente que ao principio se reía e agora apoia, sabes? E agora que vayan... A verdade é que demos moita vergonza. O sea, no, en serio. No, é verdade. É verdade. Por exemplo, se facía antes temas en castellano, pois fijábase en xente que facía temas en castellano, sabes? E ao final, se agora fai temas en gallego, gracias a que, por exemplo, Martín enche unha Capitol, quere dicir que estás facendo ben, sabes? Que fagan temas en gallego, pero que falen en gallego. Como ti eres o convidado principal e ti escolleches traer a Fabio e a Xián, contanos, por qué? Trouxen a Fabio e Xián porque son os meus dos amigos de toda a vida, porque fan música en gallego como a min, eles, bueno, fan rap, non todo tamén, pero fan rap. E nada, pois quero que a xente vexa de que van estes dous. Como describirías a Fabio e a Xián a nivel artístico? Pois creo que son dúas persoas que escriben moi ben, en plan a nivel letra, e despois bastante que os podes meter en onde queiras, sabes? En plan, unha instrumental mancha funcionar, sabes? Pois metelos onde queiras, en plan, nun polígono industrial. Non autobús en Zaragoza, no, sí, en un instrumental calquera. E vos rapaces, como vos describiríades a vos a nivel artístico? Oye, tío, Bastante a pelota. a miña proposta, eu penso que é sobre todo máis rapera, ao mellor un pouco máis de nicho, pero sí que me considero que me gusta como rapear en distintas instrumentales, mezclar con distintas cousas, como por exemplo o tema que saquei con Rapante, que mezclamos o indie o rap, ou Vento da Ría, que é rap con música tradi, gallega, e despois penso que tanto eu como a Fabio intentamos traer unha proposta de rap en gallego que hasta ahora non se viu demasiado. E ti, Fabio? Sí, exactamente. Mais ou menos como dixían. A ver, eu ainda non me vei a ver cos meus temas, digamos, porque son un rayado para iso. Pero agora sí que fixe algo que me gusta de verdade. Máis ben o que busco é implementar ritmos novos que non se deron nunca no gallego. Por exemplo, eu escuito moito Detroit, Garage. A mí o que me gusta moito é a esencia da música francesa, por exemplo. Nunca vin esa esencia na música gallega. Obviamente fago música boom baps, como dixían, e así, pero quero darlle como unha volta de tuerca, exactamente. E en que punto credes que está a vosa carreira artística agora mesmo? A miña está nun punto bastante complicado. Pero Diría a frase que nos diz a nós, teño un traballo, pero perdo cartos. Esa Claro, en plan, como que sí que estou nun punto que considero que xa que teño un público, teño unha comunidade de xente que sí que lle gusta, me escoita, pero moitas veces como que son moi ambicioso nos meus proxectos. E nada, agora, por exemplo, vou sacar un EP dentro dun mes, e sí que considero que fun bastante ambicioso coas producións, cos visuales, co diseño gráfico, porque me gusta cada vez ser máis profesional, vendo os pasos que toma el, por exemplo, tamén. E nada, para iso hai que empezar a funcionar, e gracias a Dios este verán vamos a empezar a funcionar. Pero bueno, pouco a pouco. Eu un pouco mismo, o sea, eu nunca saquei nada, a ver, os temas que teño con Xián e con Martín, pero... O sea, estou no inicio, sabes? Eu non teño presión de nada ahora mismo. Eu, como di Martín, teño moita suerte de estar ahora mismo ao lado deles porque vou empezar no nivel alto xa. Porque está Juli, está Antón, e ao final voume dar a ver a xente como quero de verdade que a xente me vexa, sabes? Porque ao final Martín empezou con bases de YouTube, como dixo antes, e vou empezar con bases de Juli, sabes? É unha suerte enorme. Que confirmamos que non eres Juli. No. Quero deixar claro que esta persoa tampouco é Juli. Juli non está entre nós. Sí, cada vez que sale unha persona con nos al lado hai que aclarar. Exacto. Dicías antes, Martín, que claro, que sodes colegas de prácticamente de toda a vida, sodes todos de Louro. Cando comezastes a vosa relación de amizade? Cales foron eses comezos?
A ver, eu con Fabio fui na clase desde, sabes? Desa guardería. O sea, ao final somos do mesmo ano. Con Xian sí que é verdad que fui a partir da música. Bueno, ou en Santiago, mellor dito, sabes? Eso que somos primos. Sí, somos primo. Pero Pero non... espera, sodes primos? Sí, non? Sí, a ver, miña abuela é tía de túa abuela. Sí, É que viñamos no coche dicindo, pá, pero alguén lle dixo a María que erades primos. Sí, somos primos. Sí. Pero a verdade que contigo hasta Santiago, así. Sí, o sea, sí que cadrábamos nas míticas reunións familiares. Reunión de ollos. Tochas, sabes? Pero eu levolle 4 anos a Fabio e a Martín. Entón sí que se dou a partir de xuntarnos en Santiago os da miña generación de Louro cos da deles. Sí, e despois xa ca música, pois obviamente paso todo o tempo do mundo con eles, sabes? O sea, demo do raio que saíron 3 da mesma familia artistas, Flipas. Non pensaste en algún momento sair algún fontaneiro ou algo así? Que eu teño ciclo de electrónica. Ciclo de electrónica. Vale, que estudaste? Claro, perdón? por favor. Bueno, fala. Eu estudiei INEF, fixen o máster de profesorado e estou facendo psicología. Carallo, porque non tiñas suficiente na carreira, tiñes facer A mí, isto é unha cousa moi curiosa. Eu vivía con él, non, un ano. Eu non sabía que ele estudiaba psicología. Claro. Eu dixen, claro, Xian estudiou a carreira, tal, estudiou INEF. Está facendo máster. E dime, non, porque a semana que ven teño un examen de psicología. E eu, que dis? Como psicología? Eu estaba opositando. Claro. Entonces, Estás opositando. o sea, eu... Sí. Pero, ti... Cantas cosas faz? Todo ben, pero todo Traballo ben. fin de semana. Que non estudiaba para examen de psicología, probaste? Estudiei, o que pasa é que ti non me vías... Non, non che vi estudiar. Eu vou estudiar a biblioteca, entón eu cando Sí, vivía no pero piso sei con el... cando sei que estudias sobre algo, falasme sobre eso. Pero de psicología non me falabas nunca. Non, porque- Dixeste un día, tienes semana que ven examen. E aprobaste. Chegaba a casa e facíamos música, non me poñas a explicar o que fago ou que non, sabes? El nunca me dixo se vai a clase ou non, en plan... Non me hacía falta ser moi listo. Bueno, eu estou en cuarto de comunicación audiovisual en Coruña. Nada, ahora a ver se saco carreira. Poñereime a intentar ir con este de giro por aí adiante. Porque vos, de idades, son 21, 25 Sí. e... 21. E 21 tamén. Carallo, que ainda sodes moi novos, Eu xa non tanto. Bueno, sin pues- era. Sí, pero eres o que está de salud. Sí, eso sí. Eu Fabio nada. Entón, eses principios, o sea, eu entendo que pola vosa parte había reunións familiares Sí. e pola vosa en concreto dende Toda a vida, a escola ¿no? infantil, o sea, Sí, toda a o sea, vida. Eu que sei, eu, por exemplo, miña nai é profesora nun colegio en Noia, eu iba ao colegio en Noia, e polas tardes tiña clase tamén. Pero aínda así había tardes que iba a casa de Martín e... A ver, cando éramos pequenos, pois xogábamos a Play, pero despois tuvemos a época de ver batallas de rap. Despois tuvemos a época de... Quinto escalón, Sí. Colleunos moi fuertes. Con 12 anos víamos o quinto escalón, sabes? O sea, estabades Sí, co sí, freestyle. sempre nos gustaron as mesmas cousas. Fixámonos moi amigos por iso, non sei, fui... Porque saliu así, non buscamos nada. E como xorde comezar a facer música? Comezades a vez retroalimentados entre vos ou cada un pola súa conta en tempos diferentes, como foi? Eu vivía en Coruña cun amigo noso que se chama Juan, Juan facía música así, trap e tal, e a min empezou a molar o rap e saquei 2 temas daquela en castellano. E despois, a raíz deso, de empezar a levarnos con eles, e foi en plan, mima, conocín a Fabio, molalle moitísimo rap, íbamos escutar os mesmos temas, como que afinamos moito aí. E un día quedamos 8 ou 9 do seu grupo e máis o do noso, e como que fixamos como unha especie de cipher mal feito, en plan, a primeira vez que grababa todo o mundo, e dai, pois, quedamos nós. E como que fixamos unha relación moito máis íntima a raíz da música. Claro, aquí ven a dúbida que eu creo que ten todo o mundo, que carallo vos dan de comer en Muros? Porque a cantidad de artistas que hai a día de hoxe que veñen de Muros Sí, é unha locura. Sí. é unha animalada. O sea, non sei como vivides vos, pero como que vivides rodeados como de moitísimos artistas. Sí, sí, o sea, hai de todo, pero non só na música, o sea, eu creo que hai cultura para todo, sabes? Tampouco
sabes, New York, pero en Louro, en Muros en Esteiro, hai cousas e moi guais. Pero a que credes que se debe? Pois a verdade é que Eu non o sei, a non hai verdade. explicación. É que non hai explicación. Porque, en plan, nós no noso caso, o que che digo, xuntámonos para rapear e tal, e tampouco é que nos fijáramos En nadie. a parte dos rapantes, que sí, porque son familia e tal, e sí que temos máis relación con eles, pois un pouco... Eu creo que é pola forma de ser, nós. Sí, exactamente. O sea, que se nos mete algo na cabeza, imos a full con eso, sabes? Sí. Somos uns bajos, pero cando se nos mete algo na cabeza... Igual no instituto nos fomentaron a creatividade, que sei, non sei. Sí, sabes, non sei ni idea. Bueno, instituto, nada. No instituto nada. Nada. Vivides como alleos vos ao resto de bandas ou hai convivencia a nivel Muros entre, pois iso, eu que sei, a xente de Terbutalina, a xente de Rapans, a xente de Archivo Axunto, creo que son tamén de ali. Sí, son de Muros, algún de Leiva, eu creo que tamén. Sí. No, ao final, obviamente, conocémonos todos porque somos do mesmo sitio e temos relación con todos, joder, sabes? Vamos a cadrar en sitios, pois, que menos, sabes? E non vos sentides así un pouco raros vos, porque eu entendo que a maior parte dos músicos que saen de Muros son como máis de bandas máis roqueiras e demais, e vos sodes como a parte de rap, do trap, do urbano e demais. Non vos sentides como un pouco os bichos raros da zona de Muros? A ver, por unha parte sí, pero tamén é algo que facía falta, sabes? Sí, sobre todo ao principio. Claro. Ao principio sí. Ao principio era mítico de... O sea, non hai que se rían de nós, pero... Sí, ríanse de nós. sí. O sea, hai moita xente que ao principio se reía e agora apoia, sabes? E agora que vayan... A verdade é que demos moita vergonza. O sea, no, en serio. No, é verdade. É verdade. O sea, os primeiros conciertos, que tampouco hai tanto tempo, pero hai 3-4 anos, pois non sonábamos tan ben, era en plan, mima, aí veñen... Horrible. Era horrible. Aí veñen os raperos, que despois, os 3 ou 4 que apoiaban desde sempre e que apoian agora, para min eses son Claro. esenciales, pero sí que hai xente que se subiu ao carro ao principio era, mima, que facedes? Sí, Sabes? Gardadeslle a esa etapa como unha lembranza especial ou é máis deixámola aí no caixón que... No, eu teño un cariño que Sí, flipas. é máis dache moita forza para seguir. Claro, joder. Porque ao final, cando nadie te apoia e ti sigues na túa e consigues, ti pensas que... O sea, nós na vida pensaríamos que íbamos a chegar ao capital, sabes? E ahora mismo chega isto e diste, mima, que é o siguiente. Eu creo que é seguir para adiante... Coño, é verdade. Sí, O sea, é seguir para adiante, pero sin non poñerte límites nunca, sabes? O sea, Mas que vergonza nos vai dar agora ou que pau nos vai dar ir por aí se o primeiro concerto que demos era diante de nosos pais sonando fatal. Claro, Sabes, no, en xa, plan- pero en plan máis baixo non vamos caer, sabes? Vale, pero cal foi a reacción dos vosos pais ese día? xa nos apoiaron. Moi ben. Sí, efectivamente. Exactamente. Damos vergonza, pero esos éramos os millores, sabes? E eu teño a sensación dende fora, e eu creo que moita xente a ten, de que agora mesmo xusto como que a música urbana en galego que está vivindo como un auxe espectacular e ademais como que estades moi unidos, ¿no? Como que hai moitísimos rapaces que están saindo e como que vos apoiades moito entre sí. No voso caso é como moito máis sinxelo porque ao final sodes do mesmo sitio, criastes vos xuntos, pero como estades sentindo vos este momento, no que tamén está saindo moitísima xente, está xerando como moita bola, sobre todo, dentro do voso xénero? O que nos pasaba entre nós os tres empezounos a pasar a raíz de que el sacou 9-9 e conoceu a Kid Mon. A raíz deso conocemos a Maseda, a Willow, a todos. E o que nos pasa con nós os tres agora nos pasa entre 10. Entón, como que un se retroalimenta do outro, colabora co outro. Sí, está moi ben. Hai como, si queres facer algo con alguén que che gusta, sabes que vai ser bo chaval, sabes? Claro, aí tuvemos suerte de que eran todos moi bons chavales. Claro, nunca damos ainda con ningún... Exactamente. Sí. Era xente así normal, é o que importa. Sí, é que creo que é o que nos fai estar nese momento, sabes? Que todo o mundo somos humildes, nos vamos ben con todos. E queremos eso, sabes? Porque igual había un cara que iba por libre, imagínate que o Xian, ou, sabes? O Fabio vai por libre e non lle fai caso a outra persona, sabes? E non ni falo nunca a Kid Mon, ni falo nunca a Willow. Pero non pasou eso, pasou todo o contrario, sabes? Quixen xuntarme con eles e ao final pues, conseguimos que todos estuáramos xuntos. Eu
O sea, vivo como un pouco retroalimentado deste rollo de que a música e a industria musical como que fomenta que sexamos como máis individuais e tamén é certo que na industria da música urbana xa a nivel estatal e internacional é como un rollo como moi de eu, pero no voso caso, polo menos na escena galega, como todo o contrario, ¿no? Como que é un rollo moi de somos todos e todos vamos a levantar isto. Vos tamén o sentides así ou vivides tamén pensando, bueno, pues, nos imos pola nosa conta? Non, que eu creo que é un pouco tamén que todo o mundo viviu, como dixamos antes, o de pasar esa vergonza de dar os teus primeiros bolos e que nadie te apoyara, e de repente encontrar a alguén que faja o mismo que ti e que teña as mismas, os mismos soños que ti, os mismos gustos, pois ao final motívache máis a seguir e a apoiarte entre nós, o sea, apoiarnos entre nós. É o que digo, que temos moitísima suerte e non nos damos de conta, sabes? Considerades que agora mesmo a música urbana en galego está de moda? Está no Prime. Está no Prime. Está no Prime. A ver hasta onde chega. Sí. Sí, hai vídeos, en plan, xente subindo vídeos a TikTok de que quere aprender gallego para intentar escutar, sabes? Eso xa... Iso é moi forte, porque ti tamén o cantabas en... Día uno aprendendo gallego, sabes? Sí. Eso, estamos locos, sabes? Eso é unha locura que consigamos eso. Porque escutei nun tema de GZ unha frase e saliu outro día, sabes? Genial, sabes? Dicíalo ti no tema este de Ni me emociono, creo que é, ¿no? Que dis que os nenos están a aprender galego para cantar os teus temas no bolo. É que é locura. Tedes esa sensación de ver que a xente máis nova, que é un pouco como a que está máis desligada do galego, está aprendendo un pouco grazas a que, pois iso, que a música urbana tamén está no seu prime? Sí. Si, ese traballo estamos facendo, sí. Sí, ó. É un traballo en plan non o buscamos de primeiras, o sea, sale natural porque a nosa identidade facelo en gallego porque é como falamos e como sentimos, pero a consecuencia diso é a normalización lingüística. Non sei se a Xunta nos pode mandar unha carta ou algo. Unha carta? Xa non un bizum, Un no, sobre. unha carta. Sí, non. A saber que chega aí. Claro, hai moitos profesores... Seguramente sexa unha multa. Sí, no, corta esto, non poñades. hai moitos profesores e profesoras en gallego poñendo os nosos temas. Sí, valorano moito. É un honor. É que eu lembrome de... Eu, ao principio, cando comezaba a facer vídeos, tamén me chamaban para ir a dar charlas e institutos e tal, e sempre lles dicía a xente: a vos que vos gusta? No, pois eu escuito a non sei que, non sei canto. Dicía, vale, pero ti sabes que tamén hai música en galego que se fai neses mesmos estilos? E daquela ainda non era tanto, porque eu que sei, en 2022 non era a mesma situación que temos agora. Agora é unha locura. É que sabes o que mola? Que a maioría de xente da nosa generación escuta música urbana, sabes? Entón, pues, que este saliendo esta escena ahora, pues, axuda moito, non? A que a xente da nosa edad pois escuta máis música en gallego, obviamente. Vos notades que, porque eu entendo que vos medrastes sen referentes en galego dos vosos estilos. Vos notastes que as novas xeracións de artistas están saindo porque teñen esa referencia de dicir, pois está funcionando ben proxecto como o teu, proxectos como os de moitas outras persoas? Con Martín sobre todo, o sea, ti ahora tes en TikTok está cheo de bachatas en gallego, sabes? Sí. É moito. Que pasa coas bachatas en galego, tío? Sí, algo está pasando. Algo está pasando, sabes? Cando se vende moito un produto no super, outro super do lado tamén pon o mismo. Pero sí, no, o sea, ojalá va 30.000 años. Exactamente. A mí eso o sea, é que é unha locura. Canta máis xente saca bachatas en gallego, máis xente me escuta a miña. Entonces, a mí sacadas que quirades que ni moito menos me vou enfadar. O que sale beneficiado ao final é o idioma, nese sentido. Sí, efectivamente. Pero que de feito tiña para preguntarvos, vos sentides que hai xente que se está subindo o carro porque ve que funciona? Sí. No todo Obviamente. O sea, a maioría de xente que obviamente Todo o mundo non. moita Todo o mundo xente, non, moita xente, pero- sí. moita xente, sí. Un porcentaje moi alto. O sea, eu creo que obviamente hai moita xente que se non fixéramos o que fixamos non o faría, sabes? Sí. Ou as referencias que hai a día de hoxe, sabes? Pero O sea, bueno, a es gente moi- tiña que romper esa barrera tamén, Claro, sabes? En exactamente. plan, o que fixemos nós, por así dicilo, sentou o presidente. Ao mellor despois agora sale un e Efectivamente. pasa por riba e... Claro, claro. Ojalá pase eso. sabes? Canto máis arriba nos poñamos, gracias a outra persona, pues, mellor. Sí. Non vos sentides extraños a ver a peña que di perfecto, eu estou facendo, eu fago toda a miña música en castelán,
agora vexo que funciona o galego porque vos sacades X temas que funcionan moi ben e din, pois, o que hai que facer é isto. Non é como raro, tamén? Da rabia de vez en cando, sabes? A ver, rabia tampouco, porque ao final... A ver, dá un pouco de rabia nese sentido, pero ao final a xente, por exemplo, se facía antes temas en castellano, pois fijábase en xente que facía temas en castellano, sabes? E ao final, se agora fai temas en gallego, gracias a que, por exemplo, Martín enche unha Capitol, pois iso é... quer dicir que estás facendo ben, sabes? Pero a min que fagan temas en gallego, pero que falen en gallego. Claro, exactamente. Porque hai un punto moi grande ahora de, vale, falen castellano pola calle e fagan temas en gallego porque en TikTok, sabes? Eso non. Eso sí que non. Credes que un pouco a música pode ser ese primeiro paso para introducir a xente o galego? Porque é iso, A cultura en general, o sea, se non é a música, sabes? Unha película, ao final a xente, sabes? En plan, vai a facer clic a cabeza por algo que lle gusta. Se cho queren impartir obligatoriamente, non vai ser como se che poña unha peli e che mola, sabes? Como fala... Sí. O tema do que falamos do idioma é que moita xente faino polo motivo que xa existide, que non había referentes, e ao mellor agora os referentes sí que están, entón a xente sí que se anima, pero sí que é certo que hai unha parte de xente que ao mellor é castelán falante, e non só é que sea castelán falante, que ya refanflinfla o gallego, e ao mellor por o ano, se esta movida baixa, o gallego dalle igual, sabes ao que me refiero? Que eu tampouco fago en plan conscienciadamente, mima vou polo idioma, eu fago porque sinto en gallego. Pero nós facémoslo sabendo que non o facemos porque é unha moda, sabes? Claro, claro. Pero hai moita xente que fai porque sabe que é moda, sabes? Eso mola porque nos sube, pero non é malo tampouco, claro, sabes? O sea, non mola na parte de que te subas ao carro só porque é unha moda. Porque deberías subirte ao carro porque estás concienciado disto, pero por outro lado tamén é como, vale, isto axuda, isto tamén sirve. Sí, non, claro. ¿No? Destes novos rapaces que están saindo, que eu creo que cada semana sai un novo, porque é unha cousa tolísima, sobre todo duns meses para aquí. Mola moitísimo eso. Tedes algún predilecto, algún que digades, este que se veña pa aquí, que teño eu como un filliño, tedes así algún predilecto? O mellor é elegido, bro. Sí. Porque é un amor de rapaz. É moi bo chaval. Sí. Notase, o sea, ojalá un chaval humilde, sabes? con 17 anos esa cabeza, tío. É genial, tío. Notase que, sabes, que el estuvo nos vendo a nós, que lle gustaba a nosa música, ahora faina él, está arrasando, tal, aléjame muitísimo, sabes? De feito, con elegido, hai unha anécdota de que en plan, cando saliu o primeiro TikTok del, eu non sabía quen era. É verdad. E ele avisoume de que estuvo improvisando con nós un día que Sí, estuvamos de Muros Miramar. É verdad, sí, Muros Miramar. Porque nos ven ver a Muros Miramar estuvo con nós, joder. Sí. Sí, estuvo con nós. Vaya, tamén estuvo. Non lle facía cara, sabes? E dixo Martín, si estuvo con nós. É genial. E nunca, unha cousa que é, xa di moito del, que nunca nos dixo que facía música. Sabes? E facía música. E o mítico, sabes? Porque cando che ven o mítico, que che di, no, porque eu fago temas, tal, tens que poñer. Sabes? Xa di, os temas nos vou poñer. Claro, os temas nos vou poñer. Pero él nunca dixo nada, e eso xa di que, sabes, o respeto que nos ten todo, é a hostia. E non tes como un pouco a sensación de que para redondear un pouco todo este bo momento da música urbana fai falta tamén que se sumen un pouco as rapazas? Porque eu sinto que nese sentido queda, o sea, están saindo rapaces, pero a punta pala por todos lados e como que... Sí, que se deberían atrever máis, sí, a verdade. Sí, a mí encantaríame. De feito, tería ganas de escutar algo en un proxecto moi bo. Sí, inteiro, sí, a verdade que sería unha locura. Dun perfil, sabes? Sí. Molaría que saíra alguén que non nos esperáramos para nada, sabes? De repente, ahora unha tipa que empeza a facer, sabes? Requetón, gallego e arrasa, sabes? Lo que sei. Que hai, A Badial en gallego. Sí, no, pero claro, en plan... Nadie González está moi guai. Claro. Sí, Aldara e toda esta peña, pero, sabes, molaría como unha Badial, unha mala, molaría. Unha mala. Sí, joder, estaría... Que credes que vai ser o seguinte paso un pouco de todos estes xéneros? Porque se falamos de que agora mesmo estamos no pic, que credes que vai pasar agora? Eu non sei, a verdade. Non teño nin idea. Eu sinceramente o que penso, que isto é unha paranoia miña, eu creo que vai pasar como pasou cando saliu o reggaetón. O sea, o reggaetón saliu e a xente dixía, que merda é isto. E agora todo o mundo escuita reggaetón, en todos lados escuita reggaetón,
E ojalá pase iso que a música en gallego, sabes? Ojalá dentro de 20 anos teñamos ali 50 tacos, estemos con as nosas familias, e poñes Spotify e o que che salen éxitos en España un tema en gallego, sabes? Sí, ojalá. Pero eso son paranoias. Sí, pasar barreras cada vez máis. No, si hai que traballar para... Mira, se a gente pasa, por exemplo, sería unha colaboración internacional, sabes? Exacto. Para min, na miña carreira. O sea, un tema con Crucio, sí, sabes? Sería algo que, ojalá, sabes? E facer que canten en galego, que eu creo que ese é Sí, está o guapo. doble logro. Sí, Xa non é sí. chegar ata ali que facer unha colabo con eles, sino que se atrevan tamén a facelo en galego. Sí, sí, mola, mola. Bueno, pois eu creo que con isto imos pasar a última parte de todas. Imos divertirnos un pouco, ¿no? Isto comeza Si a te etapa quieres el divertir. hormiguero. La revuelta. Vayan trancas y barrancas.